Compostela. Boas tardes e benvidas ao telexornal do tempo da TVG. Hoxe imos viaxar por España para ver como influe o tempo e como influe nos paisaxes de cada lugar. Comecemos aquí, en Galicia. Ola, boas tardes. Como vedes, está chovendo bastante e o ceo está moi cuberto. Isto pasa porque temos un clima oceánico. No inverno chove moito e non fai un frío extremo. Por iso, todo está tan moi verde, con prados e bosques por todas partes. Boas tardes desde Asturias. Aquí o tempo é moi parecido. Moita humidade e choiva. As temperaturas son suaves e aínda que é inverno. Os paisaxes segue cheo de prados. Ola desde Cantabria. Hoxe tamén temos chuvia e ceos nubrados, algo moi típico deste clima. Grazas a isto, hai moita herba, bosques e prados, mesmo nesta época do ano. Boas tardes. Aquí o tempo é diferente. Hoxe fai sol e non chove. O inverno é suave e chove pouco. Por iso, o paisaxe é máis seco e vemos laranxeiras, oliveiras e piñeiros. Ola desde Mallorca. Como vedes, non fai frío e temos días bastante tranquilos. Chove pouco e o mar influe no tempo. Hai piñeiros, arbustos e moitas zonas de costa. Boas tardes desde Tenerife. Aquí non necesitamos abrigo, xa que as temperaturas son suaves todo o ano. Chove pouco e hai palmeiras, plataneras e paisaxes volcánicas, moi diferentes ás do norte. Ola desde Gran Canaria. O tempo aquí tamén é suave e seco. Segundo a zona, hai lugares máis verdes e outros máis secos, con vegetación adaptada ao calor. Como vimos, en España hai moitos tipos de climas diferentes. E cada un influe no tempo e o paisaxe de cada lugar. Grazas por seguir o telexornal do tempo da TVG. Ata mañá!